Esta é a gaita de Xosé María García, gaiteiro de Mogor, unha gaita que encontrou José Gil e que, bueno, restauramos para poder tocar con ela, porque a familia ten a amabilidade de prestarlle a José para tocar e a min tamén. É unha gaita do século XVII, polo tanto, pois ten uns considerables desgastes de tocar nos forados, moitos gaiteiros tocaron nela, e o que queríamos é tocarvos algunha peza con ela para que vexades o estupendo son que ten. Como vedes, ten un roncón moi curioso de madeira tropical, a prima non, que foi, pois, ten anelas de marfil, foi restaurado seguramente por Poceiro despois de que rompera. Vamos tocar aí un par de pezas con ela.